Un saludo nacionalista de clase en nome da Confederación Intersindical Galega. Decirvos que a folga na nosa comarca, no noso país, está consolidada. Unha vez máis, superando en participación a maioría do resto do Estado, ocupando as rúas da nosa cidade. Nós non estamos aquí para que se identifiquen con nós, nin moito menos, nin para que nos identifiquen, e moito menos se é para levarnos ás comisarías e torturarnos como acabamos de vivir na nosa comarca fai pouco tempo, nun claro intento de volvernos un pobo sumiso. Pois, amigas e amigos, equivócanse de raíz. Estamos aquí e estaremos cantas veces sexe necesario para que obligalos a cambiar as políticas por unhas políticas en beneficio das persoas, para rescatar as persoas, e levámoslo a conseguir. Ou fan esas políticas ou teñen que dimitir. Ese é o objetivo que temos os sindicatos e non imos a parar ata conquerilo. Eso é o objetivo da maioría social. A folga xeral está a ser un éxito, pese ao continuo discurso do medo, ese medo que intentaron instaurar, mesmo, como se decía aquí antes, coas grilleras perseguíndonos. Dicen que damos mala imaxe en Europa, pero que peor imaxe se pode dar que as colas infinitas do INEM, que as colas os comedores sociais. Que peor imaxe se pode dar, compañeiras e compañeiros, con a xente dormindo nas ruas porque as desafiontan dos seus vivendas. Esa sí que é unha mala imaxe, pero para aí non queren mirar, ímolos obrigar a mirar. Mas que non se preocupen, acertan, nós non temos interese ningún en dar boa imaxe a esta Europa, nin tan siquiera de salvada como eles pretenden, porque esta non é a Europa dos povos que vimos demandando a clase traballadora. Esta é a súa Europa, a Europa dos mercaderes e os especuladores, que se enteren, non vimos ser nós que salvemos a esa súa Europa. Nós non queremos nin esta Europa, nin esta España que só entende os países periféricos como o noso para usurparse as súas fontes de recursos e para que les sirvamos de man de obra barata de tirar cando non a necesiten. Pois para eso que non miren para nós e nós non queremos tampouco nin esa Europa, nin esa España. Amigas e amigos, somos conscientes de que nos espera un proceso de loita sostido no tempo. Non pode ser de outra maneira ante un goberno que se atreve a atacar mesmo a esencia da democracia, facendo unha lectura perversa dos votos. Como se pode chamar demócrata un goberno que goberna só para 1% da poboación, por certo, cada vez máis rica, roubando o 99% restante e matendo no camiño e no calexón da miseria? Un 99% cada vez máis empobrecido. Un 99% o que lle recortan os servicios e mesmo acceso a dereitos básicos como ensino e sanidade. Como se pode chamar demócrata un goberno que non recoñece o dereito dos povos a decidir? Un goberno que actúa baixo as directrices de organismos que para nada foron elegidos democráticamente, Fondo Monetario Internacional, OCDE, etcétera, etcétera, o que corrientemente chamamos as colas da Libán. Non ten dereito a chamarse demócrata un goberno que fulmina un dereito universal como é a igualdade ante a xustiza. Un goberno que baixo a excusa da crise está abrindo a porta a ideoloxía da extrema dereita, que por certo é a súa ideoloxía. Ante isto non queda máis que animarnos para seguir neste camiño, porque non existe, nin existirá maior orgullo que o día de mañán
poidamos sentarnos frente aos nosos fillos, aos nosos netos, mirarnos os ollos, mirarles os ollos, que nos miren os ollos e que non poidan decirnos que non fixemos nada porque poideran vivir e traballar dignamente na súa terra, na nosa terra, neste país. Amigas e amigos, non queda outra. Contra a sumisión, insumisión. Contra os recortes laborais, loita obreira. Contra a injusticia, solidaridade e rebelión. Contra a colonización, autodeterminación. Adiante, ningún paso atrás, coa folga será unha, dúas, tres e as que sexan necesarias. Viva a clase obreira galega, viva o internacionalismo proletario.